Bueno, hoxe tomamos un novo vídeo de veterinario de familia. Xa sabedes, a canle daqueles que sentimos que os nosos animaliños son tan importantes que forman parte das nosas familias, os nosos gatos, os nosos cans, e por que non os nosos furóns? Mira que son o terceiro animal de compañía que podemos ter en España e nunca falamos deles. Pois hoxe vou vos contar as 12 cousas que necesitades saber sobre os furóns para saber se o furón é a vosa mascota. A primeira cousa, pois é unha mascota hipoalerxénica, porque o seu tipo de piel e pelo xenera moi pouca poboación de ácaros. O furón é un animal sociable con prácticamente calquera cousa. Gustalle a xente, gustan os cans, gustan os gatos. Home, igual resulta que para ter pequenos mamíferos, non sei, ratos, chinchillas, tal, eso igual é un pouco delicado, pero é amigo de todo o mundo. Terceiro, os furóns poden educarse. Os furóns teñen certa capacidade de aprender. A ver, non é como ter un border collie, pero tampouco é un ser elemental incapaz de... que ben programado para comportarse daquela maneira e non ten máis-estar. O furón ten o seu punto, pode aprender, pode collerche o truqui, pode portarse diferente con cada membro da familia. Son así de cucos. Os furóns son moi furafollas. Hai nos que ter controlados. Quero decir, poden, non sei, facerche un buraco na parte de atrás do sofá para facerse un refugio alternativo, poden enrollar cables, poden meterse por sitios que parecían imposibles, así que teñen que estar vixiados e cando non estén, pois teñen que estar guardados en algún sitio, hai que terlles unha gaiola. Número 5. Os furóns cheiran. Cheiran bastante. Cheiran moito, pero bueno, cando os queres, ese cheiro hasta che parece bonito. Eso sí, igual non che convén afuchuchar moito o teu furón se ese día xusto queres ligar con alguén que non sexa furoneiro. 6. Canto vive un furón? Pois como un coello, 8 anos. Ao mellor podes chegar incluso a 10. Curiosidade número 7. Como os demais animales de compañía autorizados en España, hai que poner o chip. Curiosidade número 8. Os furóns non sudan, así que eso fai que teñan pouca tolerancia aos entornos calorosos. Pásalle como algúns tipos de cans que se sofocan con facilidade, isto non hai que ter en conta. Curiosidade número 9. As femias, se non se quedan preñadas cando teñen o celo, tenden a enfermar. Entón, salvo que nos queiramos dedicar a criar, prácticamente nos fai obligatorio esterilizarlas. Nos machos tamén se recomenda, porque así non cheiran tanto. En cambio, quitar as glándulas para que non cheiren xa non se recomenda. Bueno, veña, que xa faltan poucas. Curiosidade número 10. Dormen moitísimas horas, o cal é interesante pois, para familias que non teñan moito tempo para dedicarlle aos seus bichiños, e cando dormen de maneira increíblemente profunda. Moitos furóns poderos, non sei, poderos coller e non van a despertar. Podes berrar, podes facer o que sexa, non sei, pasar o aspirador a la súa, non van despertar. Podes incluso collerlos por unha pata e non van despertar. Pasounos algunha vez de alguén de pensar que lle dera un patatús ou que palmara e o único que pasaba que estaba dormindo. É o bicho que máis profundamente dorme dos que conocemos así do día a día. Curiosidade número 11. Producen un montón de cera nos oídos. Pero un montón. Non vos sei explicar por qué. Está ben limpiarde. Ademais, aumenta o cheiro. Número 12. Esa é a que non podía evitar sendo veterinario. Bueno, tamén vos falei da esterilización e iso. Pero é que tamén nos hai que vacinar e esterilizar e desparasitar. Utilízase para desparasitar pastillas parecidas ás que se usan nos cans ou nos gatos. E no caso da desparasitación externa, pues tamén se utilizan produtos para cans e gatos, ainda que son específicos para furóns. E coas vacinas, a máis importante é vacinar contra o virus do moquillo canino, porque nos furóns tamén nos pode facer enfermar, e contra a rabia, sobre todo nos lugares onde é obligatorio. Unha extra, que é que, sí, son sociables,
encanta de xogar, pero mordiscan, O sea, tes que ser tolerante aos chanchacitos, porque os seus bicos son intensos, son amores destes que matan un pouco. E agora que sabes todo isto, apeteceche un furón? Credes que a túa, bueno, decir, mascota, viquillas familias,